A pervivencia e promoción do idioma galego, insisto en subliñalo, virá da man do alento e do reforzo en positivo. Xamais de imposición, nin da obrigatoriedade. Chegará pola vía do acordo e nunca pola vía da exclusión. Acordo, consenso, negociación, concordia, son palabras sen dúbida fermosas e palabras que deben acadar toda a súa dimensión nunha democracia plena e nunha autonomía modélica como a que nos acubilla dende hai máis de 4 décadas. Constitución e Estatuto que amparan o bilingüismo cordial que as galegas e galegos practicamos e que deron cobertura ao resurdimento que a lingua e a cultura galegas protagonizaron, sen dúbida, nestas últimas décadas. Nada máis lonxe, en todo caso, da miña intención que caer no conformismo, ni moito menos, sería un tremendo erro. Eu creo que, superado o primeiro cuarto do século XXI, a lingua galega precisa de novas estrategias, se cadra como as apuntadas ou se cadra diferentes. Eso terá que decilo o grupo de expertos que está a traballar arreo xa neste eido. Pero, dende logo, que si precisamos, nisto non albergo ningún tipo de dúbida, é un pacto pola lingua, un pacto, un acordo global, integrador, que teña a maior base social e política posible para afastar o idioma galego do debate político, cando menos do debate político que aporta moi pouco ou nada, do debate partidista que ao final o que leva é a utilizalo na confrontación diaria.